tes arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Celos. Bótama por aquí. A min. A mí. Están aquí. Willy, cóllea. Veña, vou facer un pase de cabeza. Aquí. Ui. Venga, pura, que xa o tes no papo. Aí estás. Conseguino, que xogada. Contigo sempre pasa o mesmo, Willy. Ou che dá o medo ou estás na pola a ver se te pao serio. Desde logo que mala es. Ti non biche o golpazo que levei. Non te encabuxes, Maia, que é un xogo. Claro, non berredes por isto. Pero é que sempre perdemos nós. Iso non é certo, ou é certo? Nos ganamos 56 veces, eles ganaron 2. Vale, moi ben. Vos seguide que eu marcho. Ven, veña, pra aquí, bótama. Apura. Non sabe xogar á semente. Xo me ten moi farta. Enténdote. Eu tamén estou aburrida do xogo. Podería falar contigo un momento? Pois... A verdade é que levo uns días cun problema bastante grave. Vaya. Mira, mira que cute. Oh. Probei as máscaras de zume de nectarina e nada che me fan. Que pena. Pero a vosa distinguida raíña bota xelea real na cara, segundo me contaron. Daí esa magnífica cute da que tanto se gaba. Ti utiliza la Maia. Claro que non. A única que pode botar na cara a xelea real é a raíña. Se fose se lle colleses unha pouquichiña. É un delito contra a coroa. Expulsaríanme da colmea. Oh, que mágoa. Encantaríame botar unha pouca. Pois non hai maneira de collela, porque a teñen custodiada a conciencia os gardas da despensa. E por certo, ti por que andas sempre a berrar con Willy? Eu non ando sempre a berrar con Willy. Ai, non. E logo antes que estabas facendo? Antes. É que é o meu amigo e quero que ande un pouco máis expelido. Estás segura de que Willy é só amigo teu? Sí, estou segurísima. Veña, agora a mí. Estou aquí! Estou aquí! Vai tú, a Barry! Willy, non che importa que falemos un momentiño ti e máis en? Non, se queres. Vos seguides xogando, rapaces. Logo veño. Bótame por aquí que me Esta vai para ben. Xa está, pilleina. Que me querías dicir? É que te ven xogando á semente e pensei agora, carai, desde logo que espelido é que afouto este Willy, non? Que? Como? Quen? Eu? Claro, ti, sí, e logo quen vai ser senón a parva de Willy. Non sei que dicir. É a primeira vez que me din unha cousa así. Como? Non podo crer que a túa amiga Maia nunca che dixera que eras moi espelido e moi afouto. Non. Se aínda me dixo hai un cachiño que era un mexericas e que estaba sempre na pola. Que me contas? Pois moi boa amiga non será se che di cousas como esa. Pois... Ala, imos dar unha voltiña. Eu as voltiñas sempre as vou dar con Maia. Pois, teño unha idea. E se damos un paseo en barca, os dous xuntos. Un paseo en barca? Pero eu nas barcas vou sempre con... Con Maia, esa que é a túa amiga pero que non che di cousas bonitas. É certo. Vamos. Hola, Willy. Imos dar unha volta xuntos. Desculpa, pero hoxe vai botar todo o día comigo. Ai, pero como? Willy. É que... Ata logo, imos para a poza. Xa está. Podo xogar con Vasco neste partido? Oístes? E onde van Willy e Lara? Foron xuntos de paseo. Como xuntos? E ían da man. É moi raro, non sería pola discusión que tivestes antes os dous? Espero que non. A miña boliña non é
como a Willy, porque non se enfada nunca. Xa, pero é distinto. Willy non é... Tanto ten, non é a mesma cousa. Enténdote, Maia. É normal que esteas triste. A abella que che gusta marchouche con outro insecto. Pero é que a min Willy non me gusta de gustar, é amigo meu. Si, de xuntiños de paseo pola poza nas barcas. Que nosotros non nacemos Willy onte. ten moito xeito coas rapazas. Agora anda por aí con Lara Tena no papo. Oh, non sei, pareceríalle mal o que dixen. Willy, podemos falar? Non podemos. Non cho preguntei a ti. Preguntaba yo a Willy. Ei! Vale, pero non mon redes, que temos cousas que facer. Tedes cousas? Que cousas? Queremos ir xuntos a ver o sol por desde a laxe. O que? Pero se sempre quedamos os dous... non importa, non era diso do que quería falar contigo. Paréceme que Lara argalla algo. Estáse aproveitando de ti. Aproveitándose de min. E logo para qué? É que aínda non o sei, pero esta historia cheírame peor que a bola de ben. Lara non é amiga túa. É amiga miña. Pórtase moi ben comigo e dime cousas bonitas. Non como a ti, que non faz máis que a criticarme. Porque os amigos non están para acabarse un ao outro. Ao mellor non, pero para que un berre seguido co outro tampouco. Oh. Maia, andas amouchada. Que che pasou? Sí, estou mal por Willy, porque... Agora prefire ser amigo de Lara antes que meu. Pero ser amigo ou amigo? Amigo. Ai, xa entendo. Non che queda outra que asimilalo. Claro, porque Willy tampouco é teu. Xo sei, pero anda babexando por Lara e ela ben sabes como é. Fixo cargalla algo. Daquela Willy acabarase dando de conta e volverá a pasar o tempo contigo e cos outros amigos. Non che sei, pero ás veces é tan babiolo que non se decata de nada e ata me dá pena. Pois tes que buscar o xeito de que abra os ollos, Maia. Para iso están os colegas. Entón que non o pasas ben aquí comigo, coa túa amiga? Sí, pero teño fame. Oiches, Willy, podesme facer un favorciño? Como agora nós somos tan amigos. E que favor? Gustaríame moitísimo que me conseguiras unha pouca xelea real. O que? Que queres xelea real? Iso é un delito contra a coroa. Mira que se me pillan, botanme da colmea. Pero se colles unha pouquichiña, ninguén se vai dar de conta de que falta. E tampouco han saber nunca que fuches ti, porque és moi espelido e moi afouto. A ver, que si ou si? Non quero. Ai, non! Para! Ti toleaches. Ese pole é meu. Non eras amigo meu? Son amigo teu, pero... Demóstramo. Vale, entón farei o que poida. Xa sabía eu que non me ías fallar, Willy. Quedamos aquí mañá e traesme iso. Era visto. Paso coa bola! Ola, que hai, ben? Maia, é logo que tes? É que Willy vai facer algo que non pode facer. Lara enganouno porque quere xelea real para a cute. Para a cute non chei cousa mellor co esterco da miña boliña, iso garanto cho eu. En serio? Querías levar a xelea real. O castigo por este delito contra a coroa non é outro máis co desterro.
tiveches un pesadelo? Si, Lara quere que lle colla unha pouca xelea real, pero eu non a quero E roubar. faz moi ben. Primeiro, perdóame, por favor, fixen mal en enfadarme. É certo que és un mexericas que bota o día a dormir, pero iso é o que me gusta de ti. Refírome a gustar de amigo. Iso xa o sei. E tamén que ti me obrigas a facer moitas cousas, pero non son nunca cousas que estean prohibidas, como as que Lara me pide. Estou certa de que vai aprender para sempre a lección se lle levamos isto. É que? Eche un regaliño de parte de Ben. Moito tarda. Lara! A ver, que? Traesma. Non, había un garda diante da porta da despensa e dábame moito medo entrar. O que dicía Maia era certo. Estás feito un mexericas e bótalo o día inteiro a dormir. Espera, Lara! Era broma! Trouxenche a xelea. Graciñas! Ai, xa sabía eu que Maías traer. Que? Tiñas razón, o único que lle importaba era a xelea real. Pouco interese tiña ela en ser amiga miña. O máis importante da amizade non son as gabanzas, é a sinceridade. Xa o sei, pero tamén me podías botar algunha gabanza de cando en cando. Apeteceche dar un paseo nas barcas comigo? De acordo, pero antes podemos comer. Paréceme ben. Que guapiñas son. Pero isto